Ola, moi bo día. Damos comenzo á sesión do Pleno Extraordinario. Bueno, explicaros que a convocatoria extraordinaria obedece a unha cuestión de plazos, estrictamente, en especial do POS, e xa de paso traemos tamén a prórroga do convenio de transportes co Concello de Santiago de Compostela. Como non son ninguna das dúas cuestións paso por comisións, temos que votar a incorporación ao Pleno. Por lo tanto, se vos parece, o primeiro punto, proposición da Alcaldía de participación na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, pos adicional 2/2024 para gasto corrente. Vamos a proceder a votar a incorporación. Votos a favor? Por unanimidade, 15 votos a favor. Bueno, pois simplemente a proposta da Alcaldía ten a obra que é a reurbanización do núcleo de Lama, Santa María de Bamonde, con un importe de 394.525,09 e destinar, por lo tanto, dos 628.750,32 que nos corresponde a Teo, destinar a gasto corrente 237.324,43. PSCT? Sí, imos votar a favor. BNG? Sí, bons días. Vámonos a abster e, bueno, entendemos que efectivamente hai que facelo, pero non obstante o noso voto será abstención. PSOE? Nos imos a votar a favor. Bueno, pois, se os parece, xa procedemos á votación. Votos a favor. 14 votos a favor. Votos en contra. En contra ou abstención? A ver, votos en contra. Vale, abstención. Unha abstención. Por lo tanto, queda aprobado. Bueno, no, nada, no pasa nada. Eso nos pasa a todos. Tío Óscar pensa que é o último perfecto crucificaron, así que... Bueno, punto número 2, vamos a facer o mismo que o anterior, proceder á votación da incorporación. Leo o punto. Proposición da Alcaldía de aprobación de prórroga do convenio de colaboración sobre o servicio de transporte público co orixe ou destino na urbanización dos Tilos. Temos que votar a incorporación deste punto, a orden do día. Votos a favor? Por unanimidade, 15. Somos 15, sí. Bueno, isto simplemente é a renovación tal e como está do convenio, sin modificar ni unha coma ni un punto. Por lo tanto, bueno, evidentemente é un servicio que nos interesa a todos, porque aínda que nos sexa todo o que precisamos e todo o que propoñíamos, indudablemente creo que a Teo lle interesa este transporte que chegue hasta os Tilos. PSCT? Sí, completamente de acordo. Creo que foi un logro no seu momento que non podemos perder, hai que renovalo. BNG? Pois na mesma liña, creo que é un acordo positivo e favorable para o Concello e tamén en concreto para a parroquia dos Tilos e, polo tanto, votaremos a favor. PSOE? Pois voume repetir, unha prórroga necesaria, un convenio necesario, por tanto, imos a votar a favor. Perfecto. Bueno, se os parece, xa non cumpre o segundo turno, salvo que alguén quere decir algo máis, e procedemos á votación. Votos a favor? Por unanimidade, 15 votos a favor, queda aprobado. E con isto xa sabedes que é un pleno extraordinario, que non ten ni rogos ni preguntas. Bueno, nos vemos no próximo pleno. Moitas gracias e bons días. Levantamos a sesión.